Me notas ilusionado, ¿verdad? El Depor vence, convence e ilusiona y empata puntos con el liderato. Esto es Uno de Nueve, Unos de Nuevo, tu podcast de confianza, pero eso tú todavía no lo sabes. Esto es evidentemente a falta de que Racing y Almería jueguen sus partidos esta tarde, pero mientras barremos para casa, por supuesto, faltaría más. El Depor venció al Córdoba con goles de Lucas Novi y Quagliata y por fin nos hizo disfrutar y vivir un partido con tranquilidad. No sé si oléis eso, pero a mí me huele a primera división. A ti a que te huele, Xurxo Gómez? Cheírame a ilusión. Eu hei de recoñecer que empezou a primavera. E la sangre altera. Cando a primavera tal cual. Literal. Iba a decir eso. Cando el Depor florece en primavera. Cando chega a primavera, muchos tópicos. A xente ponse máis contenta, enamórase os que non están enamorados. Eu volvíme a ilusionar co Deportivo. Sí. Bueno, a ver, no todos, sí, ya, vale. Pero eu volvíme a ilusionar co Deportivo. Un Deportivo E que Xurxo novo. Bueno, ya empezó el podcast anterior el lunes Sí, diciendo pero eso. Eu hoxe pola mañán revisando o partido sentíame Lucía Dávila, estaba dicindo, Dios mío, esto es lo que siente. Ya os dije que hay Viendo sitio al para Depor. todos en mi barco, también lo hay para Bea Rizado. Tú subes? É que eu hoxe despertei poseída por Lucía Dávila. O sea, Chicos, yo lo sabía desde el principio esto, pero yo os dejo, poco a poco, hay que ir dándose cuenta poco a poco. Alégrome que me deixes subirme ao barco. Estás dentro. El que no sé si está Bueno, a dentro ver. todavía es... Sí. Sí. El que no sé si está dentro todavía es Jorge Lema, que él es cauto, él es tranquilo, Sí, él calma, por eu estou me favor. dando cuenta de que non pinto nada aquí. No, no, De puedes feito, mimetizarte, estás a sí, tiempo. de feito, eh. igual podo quedar controlando, A ver, controlando que todo sone máis ou menos A ben. min cheírame ilusión Claro. A ela cheíralle ascenso a primeira A mí me división. huele a primera que tira para atrás, vamos. Es inevitable, inevitable. Bueno, xa estarei eu aquí pa levantarvos cando ¿Cuándo qué? No caso de que pase No algo va a pasar, malo. No va a pasar. Bueno, a ver, vamos a ponernos serios. Yo ya lo decía en serio, pero bueno. Lo digo por esta gente. El Depor ayer jugó bien contra el Córdoba, tuvo 6 cambios con respecto a Gijón en el 11. Volvieron Loureiro, Novi y Quagliata, Patiño fue titular. Ahora va a hablar Xurxo de Charlie Patiño. Y entraron Stoichkov y Mulattieri. También tienes algo por ahí tú? ¿De qué? Escondido. No sé. De... Era esto que querías destacar. A ver, hoxe non, Igual no es un buen día. Non vou poñer o himno, non pega moito. Por Igual no es el por mejor respeto, día, claro. porque hoxe Sí, día, está feo. hoxe día de pesca en Italia, día de Exacto. difuntos. Pero Pero barriendo pa casa, sí. Pero os nosos italianos, sí señor, internacional en sub-21, claro, é que non estaban onte en Bosnia e pasou o que pasou. Credes que hai alguén en Twitter Italia que poñía un hashtag Novalía mentras Italia non ganaba en Bosnia? E Quagliata E Quagliata marcaba aquí e Mulattieri facía un partidazo. Pero Eu creo que hai un Exacto, non é solo Novalía. No valía. Non é solo polo gol de Quagliata, No, no. porque eu dixen que cada vez que marcase Mulattieri iba a vir coa camiseta de Italia posta. Non marcou Mulattieri, pero como non traer a camiseta Claro. co tremendo partido que se cascou Mulattieri. Mm. Que ao final é a diferencia entre ter un dianteiro funcional que che aporte moitísimo no xogo e permita elevar o teito competitivo e colectivo do equipo e non telo. O Depor está comodísimo nesta estrutura, con dous puntas, parece que atopou un pouquiño o camiño de novo e é un Depor que, eu insisto, xogou mal, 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 moita parte da temporada, que non feo, mal, e ahora mismo está xogando moi ben, que pode ser máis estético ou menos estético, bueno, pero está xogando moi ben como xogaba a principio de temporada. Parece o mismo equipo de principio de temporada. Claro, é que eu creo que a ilusión ven un pouco por aí, o sea, é un Claro. Lucía, non me mates. Eu non creo que se vai a ascender 100%, pero sí que existe a ilusión de bueno, con esto podemos, creo que esto claro. sí que empeza a dar pa Sostenible. Claro, exacto. Antes a min parecíame unha utopía ascender xogando como se estaba xogando, parecíame super insostenible. Vendo o que levamos vendo estas últimas jornadas, pois creo que é o que tes que facer. Encima chégache no momento que che ten que chegar, fuche sobrevivindo e agora estás xogando ben, entonces. É que hoxe pola mañán facendo o tema que xa temos publicado na web, recordaba eu, o sea, miraba o calendario para atrás, o Depor leva unha racha moi boa, non de agora, leva unha racha moi boa xa desde hai mes e medio, pero recordades como acabou o mes de febreiro, que foi victoria contra o Eibar e victoria en San Sebastián con malas energías que decía Hidalgo e berros de Hidalgo vete ya no medio de partido de Zubieta, ganabas eses partidos igual. O sea, a diferencia. Claro, a diferencia é eso, a diferencia está no como. O Depor viña desde, non sei, hai 4 partidos ahora, precisamente esa catarsis de perder a Yeremay e a Mella, non? Cando falamos aquí que Hidalgo iba a ter que darlle unha voltiña, son 4 partidos nos que o Depor onte eu creo que foi como a cumbre, non? A obra cumbre de decir, tuvemos bos momentos en Ceuta, tuvemos bos momentos contra o Zaragoza, pero tamén os tiñas malos, tiñas momentos de que non eras capaz de facelo sostenido 90 minutos. E onte foi un partido sostenido. Foi un partido moi redondo porque incluso completo, sí. Incluso nos momentos de con varios nos momentos, escenarios que non foi constante sempre o mismo Claro, Depor, nos momentos foi un Depor cando redondo sempre para todo. Claro, cando Córdoba apretou, cando entra Kevin Medina e xa tes doble amenaza nas dúas bandas, fíxome moi, o sea, gustoume moito unha frase que dixo Ioan Ania que nadie o diría do Depor este ano, que dixo o Depor é un equipo grande, que xoga como un grande, pero que tampouco se sinte incómodo cando ten que xogar como un pequeno. E onte foi este Depor. Foi ese equipo que onte disfrutou sufrindo. A min chamoume a atención porque eso non o vimos moito no, este porque ano. incluso cando apretou o Córdoba a mí non me deu a sensación, non vin peligrar en ningún momento cando en outros partidos. É máis alá de que onte o normal, a pouco que estuveran acertados de arriba, o normal é que tuveras matado Sí, o partido exacto. Eu botei de menos antes do eso, minuto, claro. Matar o partido. Por eso, pero non foi porque non mataras o partido porque deixaras de xogar ben como foi o día que foi o día do do Zaragoza, pa o día do empezar, Zaragoza, o día, no, o propio día do Eibar, o propio día do Eibar que fas unha boa primeira parte, despois non volves a xogar. Ostras, hai varias, Mulattieri ten unha, Yeremay ten outra, moito antes de que veña o largueiro ese de Bil. Guardiola. Bil, Sí, pero eu incluso vendo o partido que estaba vendo, cando falla Yeremay o man a man que ten, dixen, claro, é que a min viñeron fantasmas á Claro, cabeza no, e dixen, claro. verás que nos vamos a acordar desta como nos metan un. Pois eu non. Pero no, foi un partido claro, é que no, porque despois non o vin peligrar, foi o primeiro que se me veu á cabeza, pero foi un partido Ya. tan completo que non vin Eu peligrar un o pouco por 2-0 en ningún inercia, por momento. experiencia, pero Pero é verdad que enfrente estaba un rival que viña en moi mala dinámica, que un Córdoba de 6 derrotas consecutivas e ese empate que xa comentamos no anterior podcast, cando iba gañando 2-0 contra o colista na casa, era un equipo obviamente sin convicción, pero que creo que o Depor oliu a sangre. E foi a morder de verdad. Moitas veces eu criticaba ao Depor ser un equipo pasivo, coa excusa de non somos robadores, bueno, pois vou medio arriba pero non vou, voume metendo cara atrás, manteño o sitio e que non me faga moito dano. Non, é que contra o Córdoba foi todo o contrario, un equipo que se posicionaba arriba pero deixando xogar ao Córdoba e no momento no que metían ese pase dentro e tal, pois o que facían na primeira nos primeiros partidos de liga, no? Anticipación, agresividade, meter pé, non deixar que me rebasen, moitísimas máis faltas na primeira parte que no, na media temporada. Creo que a partir desa solidez e solidaridade defensiva que todos correron, eu vin a Mulattieri que era un alma en pena. De Mulattieri sin balón é increíble. Era un alma en pena durante grandísima parte da temporada, pelexar como nunca. En fase defensiva, non falo xa en ataque, que eso foi un escándalo tamén. Stoichkov, que fixo un partido moito menos brillante tamén, empezando por aí esa primeira presión, logo os catro do centro do campo, os catro defensas anticipando moi forte, ninguén se quedaba atrás como pasaba en algún partido, poñamos o caso de Comas, non por focalizar ahora en Comas, non, sino que iban todos cara adiante, Barcia apretaba, Noubi apretaba, un partido Todos a nivel moi por la causa, a sí. nivel individual colosal de casi todos e a nivel colectivo soberbio. Soberbio. Bueno, así es como lo hemos visto nosotros un poquito, ahora lo comentaremos más. Vamos a ver cómo lo vio la afición en el postpartido, que estaba muy contenta y muy ilusionada la afición. Estuvimos muy bien, la segunda parte nos relajamos, pero que el Racing va a perder mañana y Almería también y nos vamos a poner primeros. A ver, va a ascender el Depor este año. Claro, sí. Obvio, obvio. Yo... Bueno, no estuvo mal, pero primera parte muy buena, pero la segunda... Nah. Ilusionados, ¿no? Con esta victoria. Sí, oh, ascendemos fijo, fijo, fijísimo. Igualmente, subimos seguro. La primera parte jugamos bien, pero la segunda, bueno, hay que mejorar. Bueno, un golpe sobre la mesa, creo yo, ¿no? Al final vienes del mal resultado allá y ya te plantas a pocos partidos contra el Málaga, que ojo, Quedan 9, hay ilusión, ¿no? Bastante, ahora mismo yo creo que bastante. Ganando al Málaga, yo creo que tenemos bastante hecho. Yo creo que como ganemos al Málaga, metemos miedo ahí arriba. Voy contento, sí. Y nos faltaron 2 golitos más. Y el portero nuestro, espectacular, ¿eh? Dos paradas increíbles. Y si ganamos el sábado, solo puedo decir que me voy a Pelícano y vuelvo en el bus a las 9 de la mañana. Es lo único que puedo decir. Te acompañamos todos. O sea, non me fijara no detalle, que ten todo o vídeo, non me fijara no detalle en co piti na man, eh. Ya, tengo que decir que el amigo de ese chico también habló muy bien, lo que pasa es que nos falló el micrófono y solo pude rescatar ese trozo porque había que rescatarlo. Estamos convencidos de que Lucía non tiña fora de cámara unha pistola apuntando, ¿no? Estabas allí. Estaba alí e prometo La pistola que la tenía no. yo. Estaba allí. La Aínda que parezca que o de ascendemos fijo, fijísimo, fijísimo. Iba a decir, prometo que el niño de Rizos no es mi familiar, no tenemos nada que ver. Está claro que somos o deportivismo ahora mismo é Lucía Dávila. Sí. Sí. Todos no movimiento. Aínda que sí el deportivismo ahora mismo. Aínda que sí que a min sorprendeume que houbo xente de la segunda parte. Eu creo que a xente, bueno, claro, veo ao normal. equipo xogar tamén no que cree, goleamos. No lo cree. Cuando ya lo tienes en la mano ya viene la exigencia, claro. Ya viene. Pero eu creo que como eso, poñer para empezar, acabas o partido con peor sabor de boca que como comezas. Entonces eso sempre resta un pouquiño de tal. Logo, a xente sale en quente, xente non é tan analítica como podemos ser nós ahora no, claro, con máis calma. Sí, Seguramente sí. si ahora lle preguntamos a xente, claro, no, pois moi bo partido tal. E logo eso, que eu creo que viches unha primeira parte tan boa que esperas que a segunda sexa igual. Sí. Xa non é cuestión de que acabes peor de que empezas, é que esperas manter esa dinámica. Entonces, bueno. Lo de locura es un tren de TikTok, vale. Eu non entendín nada. Claro, non entendéis. Es un tren de TikTok de una cosa que se hizo viral. De hecho, celebró un gol así. ¿Quién lo celebró el otro día? Marcos Llorente. No, no sé quién fue. Non sei, eu non entendí nada porque sí, claro, isto é un vídeo cortado, pero mentras vale. grabábamos todos os nenos. Menos mal que lo entiendo yo. Cada 2 segundos estaban facendo locura. Claro, eso es como un chaval que se hizo viral haciendo eso y bueno, como lo hizo el niño lo tuve que dejar. Menos mal que edito yo los vídeos porque alguien me lo hubiera cortado. Sí, que por cierto, ese grupo de niños también nos dijo, quiero mandarle un saludo a la novia de Aarón, que también lo tuve que cortar. La novia sí, de Aarón. Espectacular o momento de Lucía sacando a reportera que leva dentro de ¿quién es Aarón? Claro, y yo, ¿quién es Aarón? ¿Está aquí? No, es un chaval. Y yo, ah, vale, lo tengo que cortar. Entonces no vamos a encontrar una historia de amor. Sí. Bueno, estaba muy contenta la gente, muy, muy ilusionada, no sé. Veremos qué pasa este sábado, que de hecho, bueno, hay un recibimiento, ¿no? Sí, vai volver a haber recibimiento diferente do outro día por... Eu entendo que será tamén por temas de seguridad, por temas de partido de alto riesgo contra o Málaga, recordade os incidentes que houbo o ano pasado. Sí. E vai ser recibimiento, pero en vez de ser en Manuel Murguía, pola porta cero como anterior, vai ser na esplanada do Palacio dos Deportes. Os xogadores chegarán en bus, entrarán en bus polo portón este que hai ao lado das taquillas. Non sei como se va a organizar. Como van a organizar, porque claro, ao final na esplanada colle moita xente, vas ter que, supoño que farán un pasillo con vallas para que pase o bus, pero pódese montar unha boa tamén. O sea, además, non sei sí, exactamente. Está... Claro, eu non teño nin a máis menor idea de dispositivos de seguridade, pero se tes que facer un camiño cara ao bus vindo, imagino que virá da zona, non? Da zona de Zalaeta ou así polo sí, paseo, sí, por diante do playa, aí pódese armar un mogollón importante. Ya se suele armar cuando entran andando, que la gente les espera ahí. Claro, por eso. Y de hecho el partido siendo sábado a las 6:30. Bueno, en Semana Santa, en co Semana ambientazo Santa. que hubo este máis martes. de 25.000. Bueno, que a mí sorprendeu. A mí tamén. Muchísima gente. No, dicía yo Xurxo cando entramos no estadio, salimos, estábamos tomando algo alí nun bar e ao salir, di, pero isto é domingo. O sea, Sí, unha Tamén é locura. certo que a xente martes aínda traballa moita xente. Claro, lo que comentábamos, que Había igual la gente moitos se va ahora de nenos, os vacaciones. nenos Pero bueno, están de pero vacacións. 25.000 personas. No, é unha salvajada. Sí, es una pasada, yo no sé. Y de hecho también vendrá gente de Málaga, supongo. Sí. Máis controlada, pero sí. De todas formas, non creo que sexa solo por Semana Santa, porque de No, verdad claro, ahora que se engancha dá a sensación de que todo este el mundo. Depor ilusiona, ahora sí, Y por ahora fin, se ¿no? engancha todo el mundo. Eso Engánchase, suele pasar. o equipo vai arriba, pero lembremos que leva arriba toda a temporada, é verdad que está máis, estás máis lonxe da meta, Sí. e estes mismos vídeos hai 2 meses eran todo o contrario, co No, equipo claro. gañando. Ai, Dios mío. Claro, claro. E nós falábamos todo o contrario, Sí, porque non víamos sí, a sensación é esa de que o equipo conseguiu esa solidez que lle deu. A mí recórdame moitísimo, seguro dixen o día este das lesións, recórdame moitísimo o Huesca de Hidalgo, con máis talento, pero é un pouco esa... E dá a sensación de que o feito de perder individualidades claro, fixo que o colectivo sí, se armase de que, mellor. Claro, Sí. de que houbo que ahora mismo todo mundo, eu creo que todo mundo dou un paso adiante. O primeiro, Hidalgo exprimíndose un pouco os sesos de, vale, ahora como podo solventar esto sin atallos, porque Jeremiah e Mella o que eran atallos, non? Ou deberían selo, sobre todo, cando están ben. E agora é como, ostras, temos que ir entre todos, bueno, así se está vendo no reparto dos goles, no Sí. reparto de Unha pasada. das É que non están ocasións, xogando os tres xogadores que máis goles aportan, que é Mella, que xa o Claro. perdemos toda a temporada, Yeremay, que está como está e E está xogando moi Eddahchouri. pouco, e Eddahchouri, que obviamente era solo eso, gol, pero era gol, era Claro, un atallo no, leva cara ás 10, claro, victorias, por eso, exacto. Por eso, Entonces, ao final, dá a sensación de que deixaches de apostar por esas individualidades que te chegaban ao camiño rápido do gol,. Pero estás invertindo no colectivo. O que falamos moitas veces, non? De que un equipo donde non tes grandes goleadores de por pegada, necesitas ir a volumen. E se xogas mellor, vas generar máis ocasións, e se generas máis ocasións, pode pasar que o teu lateral esquerdo apareza no punto de penalti porque está xogando ben, estás ordenado e pode pasar esas cousas. O sea, o gol de Quagliata é a consecuencia de saber ocupar ben os espacios, de saber mover ben a pelota, de O teu lateral esquerdo que fai un movimiento de killer total. Non sei se vos fixades que non sei quen o estaba marcando. Carracedo. Efectivamente, según Carracedo mira pa él, el fai o amago claro. de vou chirar á esquerda e Carracedo se lo come con patacas. Ah, que é un error grotesco de Carracedo. Claro, si somos do Córdoba estaríamos en plan, pero como pode defender así un centro lateral? Cómeo con patacas, pero, vamos. Bueno, non é defensor. Está saindo o tema de que son os defensas os que están aportando os goles e está salindo todo tan de cara que incluso ata o balón parado, ¿no? Que era Sí, Ai, por Dios. bueno, ese contragafe descomunal. Gracias. Outra vez abrindo a lata nun partido que estaba xogando ben. Lo vieron y dijeron. No, deberon ver esa, tamén deberon ver a foto que nos mandou Xurxo mentras quentaba o Depor de Noubi rapao que nos puxo guau, pérdida de aura absoluta. E dixo Noubi, como? Estaba eu só. Sigue, Xurxo, di algo máis. Estaba eu solo neste barco, xa vos dixen que lle iba a dar, no, necesitaba eso, Noubi, necesitaba coller a responsabilidade de decir, bueno, xa está, acabouse esta farsa, vou cortar o pelo. En zona mixta dijo, quería cambiar un pouco e me dio suerte, dijo. Claro, claro. De todas formas, facerse maior. Está rajando moito das miñas prediccións, que si o balón parado estaba moi mal. Que si Noubi non tal, pero aquí, servidor e Lucía, apostamos hai 2 días que don Daniel Barcia iba a ser non iba a ser titular, sino que como que era xa o central. Claro. E efectivamente, o que é a confianza converteuse no central. Eu incluso falaba de, dependendo de como estuvera Loureiro, que Barcia iba a se manter ou non, e aínda así, estando Loureiro. Sí, é que ahora con Alti bueno, de extremo caiu ese chimo, era o que pensábamos, o sea, seguiu xogando Barcia, pero o que pensábamos ao mellor era que non entraba aínda Loureiro, o que quedou descansou foi Chimo desta vez. É que Lou pode facer esa función claro. perfectamente con Altimira por diante. Bueno, eu he de reconocer que sufrín antes de que empezara o partido por el muchísimo, porque eu imaginábamos mirando hacia un lado e ver a Noubi, e mirar hacia outro e ver a Barcia, claro, e digo, vais a querer tirar dos pelos, pero que con Barcia, no. O sea, ahora mismo Hidalgo, yo me voy. Pero se facemos ahora mismo unha lista de top 5 centrales do universo na última década, están posiblemente Virgil van Dijk, Noubi concentrado e Dani Barcia concentrado. Claro, entonces aí está o tema, e daquela claro, se claro, esta versión. Pero Loureiro non sabía se iban a salir con... Loureiro les mira antes de ¿como estáis? Exactamente. Claro, facéndolle así. Como va la concentración? Atenderon, está perfecto, claro. No, é que o partido onte a min parecióme tremendo partido dos tres centrales, dous e medio se queredes, Noubi, Barcia e Loureiro, claro, é que decíalo ti, o sea, coa línea defensiva apretando así cara arriba, non necesitas que os teus delanteros sean Samuel Eto'o roubando balón, sabes? No, con que orienten ben a presión claro, por eso e mismo. Cubran, pois eso, mellor algunha superioridade numérica do Córdoba que tentou generar e tal, Mulattieri baixando, esto que baixando un pouquiño, xa está. Por eso. Xa está, é estar ordenadiños e ter esa agresividade que o equipo sí que ten, sí que ten. Obviamente non é super roubador, non pode ir a grandes espacios, a grandes esforzos, porque non é super físico, pero colectivamente sí que ten capacidade para que sexan os teus defensas os que claro, anticipen. Sobre todo, claro, se son eles os que te empujan ao resto. Exacto. Vosotros creéis que ganamos por Noubi y por Quagliata, pero en realidad ganamos por esto. Esto estuvo y estará presente. Sin xogar. Estaba pensando, ¿cómo meto? ¿Cómo meto? Yo? Lo estaba viendo ahí, yo, Villares quiere salir. Bueno, lo tiene Xurxo detrás, mal colocado otra vez, no pasa nada. Non moví nada. Ah, lo puse yo. Pero bueno, ganamos por esto, que estuvo con nosotros en la zona de prensa. Me han llegado muchos mensajes, chicos, de que lo llevemos a todos los partidos y así será. Claro. Va a estar presente con nosotros Villares, para el que no nos ve, Villares vestido de santo, la estampita de Villares que nos regalaron los chicos que acudieron a nuestra llamada del podcast. Gente, Genial. Nos ve la gente, nos escuchan, nos quieren. Sorprendéndose. ¿Viste? Además dixeron, respondimos a la llamada del podcast. Y les pregunté, ahora lo vamos a ver, cómo surgió esta idea y ahora comentamos la estampita también. La primera parte estuvimos muy bien, la segunda parte nos relajamos, pero que... Bueno, podemos ver locura otra vez. A mí me encanta, no pasa nada. Muy bien, la segunda parte nos relajamos. No. No tenemos la historia Hai de problemas Villares. técnicos. É todo unha locura. Problemas técnicos. Pero podes empezar a contar un pouquiño como Vale, voy contando surgiu esto. o Por tema. cierto, esto es un diseño de María, que es la amiga de los chicos que hicieron la pancarta. La historia fue que el otro día en el Molinón llevaron una pancarta enorme de Villares que ponía todos son mejores que Villares hasta que toca ser mejor que Villares. Aquela que Y ten detrás. Frase. Frase de nuestro querido Jorge Lema. Y No, nosotros non foi miña tampouco. hicimos pero bueno. una llamada en el podcast para que se pusieran en contacto con nosotros, los chicos, los autores de la pancarta, y lo hicieron. Nos escucharon. Y nos regalaron esta estampita de Villares también, que la gente la quiere, pero yo no podemos hacer nada. A mí No, me han llegado no, muchísimos mensajes en Instagram para... Non temos dereitos de autor, Es un nin de reproducción, es María nin la nada. que lo diseñó, la amiga de estos chicos. Haz copias, véndelo, estás perdiendo dinero. Mientras no lo tengas. Y bueno, nos va a acompañar hasta Sí. hasta O vídeo temporada. de momento non vai. No, bueno, no eso pasa despois nada. do Power Ranking. Después del Power Ranking lo vemos. Bueno, Villares no jugó porque está lesionado de un hombro. Esperemos que vuelva pronto porque necesitamos a Villares. Y vamos... Non se notou a súa falta, No. polo ben que fixeron o resto. Exacto. Bueno, yo lo noté igual. Viña Porque xogando lle moi ben, queremos. porque eu tamén vin algún comentario xa de, bueno, A ver, Xurxo, que sí, que se non nos pagan. É verdad. É verdad, eh? No, que vin algún comentario de, bueno, hoxe sí que foron mellor que Villares. Sí, Bueno, claro, os tres ya. centrocampistas xogaron fantástico, déronlle un control ao equipo tremendo, Claro. pero hai que lembrar tamén que Villares viña xogando moi ben. No, De claro, feito, por foi suposto. creo que unha das claves desa reacción do equipo, no? De poder apretar máis arriba, de incluso de tapar esas distancias que ás veces se generaban, gracias ás súas pernas e á súa capacidade de corrección e de interpretar o xogo a nivel defensivo, sobre todo. Total. Bueno, vamos, entramos en el Power Ranking y luego si eso lo vemos. Sí, pois no te estou preocupes. dándolle tempo ao noso xefe a ver Sí, si tal, pero no... no pasa nada. Estos son problemas técnicos. Pero bueno, de todos modos, el vídeo está en nuestras redes sociales, así que Sí, también sí, lo podéis exacto, ver allí. lo ver ahí. Sí, vamos con el Power Ranking que no teníamos sumado Ollo. lo de Gijón. Exacto. Con el partido Vamos a contra el facer un Sporting. doble power ranking. Exacto, vamos a petar a cabeza á xente. Dous en un. Así estaba hasta ahora, que es Mario de primero, Novi de segundo, Altimira Villares, Quagliata, Mella, Ferllo, Luismi Cruz cierra el top 8. Y luego siguen Germán Parreño, que ahí sigue, Ricky, Bill, Ximo Navarro, Loureiro, Mulattieri, Barcia y Stoichkov. Entonces, Entonces, ahora vamos a sumar el Sporting y el partido contra el as Córdoba. notas do partido do Sporting Todo xa as comentamos na anterior podcast, Exacto. non están adulteradas para que Mario Soriano siga líder. No, aunque parezca que Que polo sí, que sea, no es así, pode pero que pase, pero quiero decir que si veis un +4, pues es la nota de Sí, los dos ou incluso partidos. un Una +6, suma. que normalmente xa sabedes que o tope é 5, pero se vedes por encima Vamos de comentar, 5, de todas formas, vamos a dicir, Claro. lembrade que contra o Sporting tiñan tanto Claro. e dámoslle tanto. Exacto. Claro. Ah, bueno, pero yo no me acuerdo de las notas contra el Sporting, chicos. É restar, non pasa nada. Claro. ¿Es restar el qué? Esto. Sabemos o que Que no hay lle damos ningún +6. No. Ah, justo vale. no, pero Bueno, me bueno, despistes, hijo, porque tengo aquí las cosas apuntadas. Hizo un +6 y yo no tengo ningún +6. A ver si lo apunté mal. Era por poñer o exemplo da suma. Ah, vale. Pues ejemplos válidos, por favor. Vamos, empezamos con Álvaro Ferllo. Portería cero Por de fin. Real Shark. 5 partidos despois, Sería Eibar, portería cero, E moi que bien está aí, eu custando moitísimo ao equipo. E Todos eu creo que supliu paradones. o fallo do Molinón, que xa o comentamos aquí, con dúas paradas Dos tremendas. paradones, sí. Para min mellor incluso a primeira, porque a segunda é verdad que Sí, no, a primeira. bueno, é máis parable. A primeira é de velocidade de reacción tremendo. Eu creo que é o único fallo colectivo do equipo nese centro lateral despois dun de balón Sergio, parado. De Sergio Guardiola, non o do largueiro do final. Sí, pero bueno, poden xa rematar tamén esa, No, bueno, non? pero aí sí. O outro é que viña revisando a xogada e era un 3 contra 2 que non sabes por que hai un 3 contra 2 Na área, claro. na área a favor do Córdoba, no? Noubi está con dous, vai a intentar, de feito, solta a súa marca para intentar chegar a Rubén Alves, non chega, Claro. e Rubén Alves remata ben, e non é só a parada de ir abaixo, senón Collela. a velocidade para logo levantarse e collela, así que moi ben. Por eso Moi ben. tiene un +2, que diréis, es poco. No, porque tenía un -1. Exacto, claro. E a nota de Ferllo é un +3. Claro. Do partido Do partido de Córdoba. contra o Córdoba, como Nos queda un restara contra o Molinón, despois deste ciclo de dous partidos quedan máis 2. Exacto. Y seguimos con Loureiro, que bueno, el otro día no estuvo, tiene un 2 en este partido, regresó después de la lesión como lateral derecho. ¿Qué tal lo visteis a Loureiro? Moi ben. Sufriu un pouquiño máis con Kevin Medina na segunda parte porque lle apretou un extremo super encarador e moitas veces estaba casi sin axuda porque Alti non chegaba, bastante No, tiña. claro. Pero vino moi ben, moi cómodo de lateral dereito, dándolle Claro, imagínate, volver. Volvió Anda. segunda versión, ya como yo. Claro, tú... Volvió a su posición. Dándolle profundidade ao equipo tamén, non só en defensa, non, Sí, sino sí, además ataque sorprendeu. Sí, É sí, que sí, eu creo que como non é un tío que teña unha salida de balón extraordinaria, non somos conscientes de que Loureiro sabe facer cousas con balón cando se solta como lateral No, e dereito. sobre todo que é moi capaz de repetir esforzos, non? Sobre todo eso de servir de señuelo cando Altimira tiña balón, o que fixo moito Chimo tamén nestes partidos, non? De cortar por dentro e así, Sí. eso está capacitado. No, e que os movimientos e os golpeos de lateral Claro. tenos interiorizados tamén, no? Tanto de sin balón como logo á hora de, pois meto centro, Claro. eso teno, eso neso é bo. Neso é bo. Así que eso notable, no? Loureiro, Sí. dámoslle un +2 Tiene un 2, tiene Sí, un sí. 2. que lle permite escalar un poquiño posicións De momento. porque De momento. Y seguimos con Noubi, partidazo de Noubi, o sea, a mí me encanta Noubi. Es la mítica esta de que pasa el jugador o pasa el balón, los dos no van a pasar, o sea, a mí me encanta. Eu pensei que non me iba a excitar con ese pelo, pero foi xogar 5 minutos Es que e es súper divertido ver jugar a Noubi. É que é Yo eso, podría estar qué todo el partido maravilla. mirando solo para Noubi. O sea, O sea, dá gusto divertirse vendo Dicíame hoxe Dani Fernández, o noso compañeiro que estaba vendo o partido onte na grada cuns colegas, e hai un balón largo na segunda parte que vai el con certa ventaja, vén Guardiola perseguindo, vai e os amigos de Dani dicindo o porteiro, dálle ao porteiro". E Dani, que porteiro? Ese é o fácil, Claro. ese é o fácil. É que A é Noubi non lle gustan tremendo. esas cousas. Noubi vai e de feito Peligrou un amagou, segundo. amagou con darlle a Ferllo, recortou cara a banda, está O mellor é loco, que está loco. Fai cousas de Sobrado que dis ti, ostra, non sexas tan optimista, pero que pode ser optimista porque é boísimo. Pero porque ten unhas condicións. Claro. Que ás veces lle sale o tiro por la culata, por Bueno, suposto. Sí, no, e saliranlle máis, Saliranlle pero máis. bueno, Claro. esto Non falámoslo poden. moito hai 2 meses, non? Que a medida que vaia cumplindo anos, as veces que se equivoca van ser con moita menos frecuencia de cando lle sala ben. E de momento, bueno, Un Noubi que fue rescatado por el Depor de Sí. Bélgica para poder jugar este partido. Sí. Bueno, rescatado é tamén mérito del de Sí, de hecho decir lo comentó en zona Sí, mixta. dixo, dijo, Claro. necesitaban más importante era o aquí. primeiro. Exacto, Claro, sí, dijo claro. algo Este así. era un amistoso. Sí, É de dijo decir, eso, mire, sí, porque sí, esto toda ao la final razón, por moito que o teu club queira Sí. negociar, se o xogador, sabes, na federación No, dirán, claro, ti que claro. queres ir pa Coruña ou queres quedar aquí e tal. Claro, de los, sí, mérito de Entonces, ellos. ben, por encima de eso, marcando gol. Viu o partido que fixo Barcia contra o partido, no, os últimos 20 Me minutos vuelvo. e dixo, Ups. tengo que volver porque Primero avión. Ups. Tengo que volver Exacto. e marcar. Bueno, e ademais tiene marcou un pedazo de 4, Sí, Noubi, sí. para ponerse... Pa min Un pouco partido se pode solo. sobresaliente. Un partido solo, ademais, eh? Sí, un sobresaliente démoslle Exacto, o es un 4 4 de ayer. o 4, o sea, o 4 Claro, directo a casi a nota máis alta Se chega a antes desa xogar matrícula. En Sporting, quizás sí que tiñamos un máis 6 aí, pero bueno. Claro. Además, Nunca lo sabremos. se metió el gol y se tocó el pelo así. Sí. Se lo Tocou o seu dedicó. pelo, fixo Hizo muchísimas un gesto coas cosas. Sí, o mans, gesto e despois dedicoulle a súa nai. Sí, hizo Que sí que muchísimas dixo cosas. que Que iba a quería facer. dedicárselo a su madre, sí. Bueno, pues un pedazo de 4 para Noubi. Ponse top 1. Sí, de momento. De No, momento. tranquilo, ya sabes que no va a acabar ahí. Sí, é que me fai Es unha gracia que se faga humilde en plan. Sí, en plan, ay, se pone Ponse top 1. Disfruta mientras puedas, Lembrade, Noubi. lembrade que lembrades moi pouco que hai xente que non está vendo o que facemos e nos está escoitando solo Sí, por por auriculares. supuesto. Perdón, por razón. Por Pedimos iVoox, disculpas. por que máis? Non sei que plataforma, por Pedimos Spotify. Apple Podcast, Apple Podcast, Spotify, Spotify. e iVoox. Sí. Entonces hai que narrar estas cousas, así que se pon top 1 de momento. De momento, él lo ha dicho. Por certo, tamén podemos aproveitar para pedir unha suscripción, un likeito, Sí, para un o comentario, un like. Que mal nos vendemos. para Que mal nos vendemos, o vídeo de YouTube, Sí, ¿no? sí, vendémonos. Que cada vez que Un o dicimos, casualmente suben as suscripcións ao programa Pois e suben os suscribiros, likes. suscribiros. Hai que dicilo máis. E dad like'itos. Hai que dicilo máis. Están, esta semana É están imposible. absolutamente É que eu No, estou superfeliz hoxe. Eu xa te digo que eu creo Parece que veño do Córdoba, pero no, é verde eu esperanza. necesito Pero que ya no es esperanza, ya es convicción plena. No, a ver, es esperanza. Es convicción. Venga, vamos a seguir con Barcia. Barcia tiene... Ah, claro, hay que restar, hay que sumarle lo otro, tiene un 3. Exacto. 2 máis 1. 2 máis 1. Muy ben. Contra o Ah, Sporting fixéramoslle hai un error, déramoslle o sea, un Ah, vale, ya es que máis un, yo estaba doulle dous. petando, vale. Tuve unha mañán complicada co Power Bueno, tiene un Ranking. 1, o sea, le adelantaría Loureiro en este caso. No. No, está mal, no, a nota. Está Tiene un mala tres, nota, está tiene mala un tres nota, sí, realmente. Sería un está máis 3. Sería un máis tres, claro. Exacto. Por eso digo. Fe de ratas. Adelantaría a Loureiro. Adelantaría a Loureiro. Sí. Claro. Fe de ratas, o sentimos moito, non volverá a Non suceder. pasa nada. Sí, volverá a suceder. Claro, va a volver a Efectivamente. suceder e non pasa nada. Pero Non é o pasa que se nada. dice normalmente, no, cando te equivocas, que intentarás que non vuelva a ocurrir. Bueno, el partido de Barcia. Démoslle un 2, que é un notable, Moi despois bien, do 1, Claro. que lle déramos que un bien contra o Sporting por ese gol, Por porque ese o partido gol. era Sí. Ese malo. gol e esos últimos minutos despois do Sí, gol. Sí. esa Exacto. confianza. No que encheu o tanque de confianza E demostrou sigue un notable contra o Córdoba. Sí, moi Home, bien. non fixo eses highlights de Lucas Noubi de vou sobradísimo, Pero eu nunca pero fixo un faga tampouco. Exacto. Chégame Está con Barcia, me refía. Centrales aburridos. Centrales Ya aburridos. dos igual. O sea, un central divertido e un central máis sobrio. Eu non podería con dous centrales aburridos. Eu pode que sí, o meu corazón desde logo non. Barcia xa ten Está música moi nos ben. pés, así que cando toque defender, pois que defenda e listo, Claro, sexa máis sobrio. exacto. Con balón moi ben. Creo que moi correcto. Sí, comete moi un único erro que é ese o remate antes do remate ao largueiro que a come un pouquiño. Sí, bueno. Porque vai, eso, vai mirando que lle pasa moitas veces, non? O típico que é algo que tamén lle pasa moito a Noubi, vai fijándose tanto no balón e no desmarque do delantero que cando se dá cuenta pasou por riba, pero bueno, fai un partido escandaloso de Barcia. Moi bueno. Que boa noticia, despois de Sí, tres meses. Sí, que alegría, sí, Non me sabes? parecía totalmente. fácil tampouco, eh. No, claro pero que que xa no, lle pasou, pero... pásalle sempre. Non ten dificultad Pa volver a conectar. para volver a enchufarse. conectarse despois de moitísimo tempo de parón, sempre Sí. lle pasa. A ver, o gol axudou moito evidentemente. Sí, claro. Sí, no, claro, pero ahora eso, é que o problema con Barcia é que eu creo que nadie, nin no propio club, dudan do nivel de Barcia como futbolista. O problema é eso, que non ser capaz de xogar sempre con ese nivel de concentración como de onte ou como de do Atlético ou como da temporada pasada cando estuvo. Se decíamos aquí o sábado, o sea, Barcia ao nivel de onte está entre os mellores centrales da categoría. É claro, ahora recuperalo así por encima o ben que lle fai ao equipo ter un central zurdo, Hombre. cada vez Home, que te claro. presionan, claro. E a Loureiro ni te cuento. Claro, bueno, claro, exactamente. Eso que non filtrou pases No, pero, de la leche e tal, pero é máis natural pero todo, era no? máis natural. O golpeo en longo, incluso a Mulattieri. Incluso nos malos golpeos de Barcia era moito máis natural que ter que ver a Loureiro aí forzado ou a Comas. Entonces, ostras, é que Bueno, pues tiene ese 3 Dani Barcia. Y seguimos con Quagliata, que tiene un pedazo de 4 también solo del partido No, de ayer. Sí. 3 máis 1. Tiene. No lo Sí, tengo porque aquí. outro día cando entrou, sí, outro día démoslle un Ah, vale, es en verdad, Sporting, sí, tiene un porque cando 4. entrou na Pues debería segunda tener parte. más nota. Máis nota. Máis nota. Sí. Démoslle un pedazo de 3, que é un notable Ah, alto onte contra o Córdoba. Marcó. Marcou gol. Sí. Marcou o que é sinónimo de por que non lle destes un 5? Marcou gol, pa min fixo un moi bo Joder, partido, sobre o todo tres é a moi nivel boa nota. defensivo. A nivel defensivo Non é estuvo fácil. moi ben, tiña Carracedo que sempre, como dicías ti, Roben contra o Depor, defendendo moi ben. Eu creo que foi un pouco a metáfora do equipo a nivel defensivo, no? De interpretar como ir cara adiante a presionar, como anticipar, Sí. eso faino moi ben E sempre. veulle ben tomar o aire o Sí. sábado, porque Sí. víamolo afojado e ese día de descanso, o sea, realmente foi como unha semana larga, porque de sábado a mar tuvo 10 días de Sí, descanso, en vez de xogar unha semana xogou así, media horiña claro, no Molinón. Onte volviuse a ver decidindo ben tamén. ¿Qué le Ben. pasa a los jugadores del Depor con repetir? Barcia contra el Sporting Buah, eso repite, sí que tamén, Quagliata eh. A repite. Providencia. ¿Quién marcó contra el Málaga? A nadie. Ti non crees No, que non repitamos, ti non crees que o Depor está destinado a ascender? Eu escribí onte na crónica, o sea, que Barcia lle meta dous ao Sporting. Pero tú no crees lo que me acaba de preguntar. ¿No te crees que el Depor está destinado a ascender? Me has preguntado, te Claro. pregunto yo a ti, no te no, lo crees tú. eu non, pero é que eu non creo Yo no claro que eu non sí. creo no destino, pero ti, pois que Claro que repitan sí, es que Eu non es la creo no destino, solo temporada. escribín onte que na repitan, crónica. claro, Claro que sí, está repitan. pasando no, todo lo que tiene que pasar. Puxen, será la providencia. Non estou, non asegura, No se moja. non aseguraba. Hombre, claro que lo creo. Pero sí, es curioso, ¿eh? Claro, por eso. Lo tienen tomada. Bueno, tiene un 4, Quagliata. Y seguimos con Charlie Patiño, que entró titular, llevaba un montón de tiempo sin ser Desde o titular. 13 de diciembre, Montón. mirei Entrou. onte, flipei, eh? Desde o 13 de diciembre, sin ser titular en Liga, Unha non sei se en Copa foi en algún Contra o Atleti foi titular. Contra Atlético, Sí. pero despois en Liga desde o 13 de diciembre. En Liga, o último partido que xoga de titular é contra a Real B, se non me equivoco, Ese, no? sí. Que empeza máis ou menos ben, logo ten ese fallo que acaba na contra do primeiro gol. É un pouco sempre esos pequenos lunares de Charlie Patiño, no? Onte, contra o Córdoba facendo un grandísimo partido, tamén ten ese lunar que casi custa un gol, Sí, un gol. nunha mala toma de decisión que en medio non que se atreve a dar o pase, intenta controlar, perde co equipo totalmente aberto porque fai unha gran parada Sergio e non unha definición mayúscula, senón tamén o fastidia. Mais aló diso, a min paréceme que fai un partido moi, moi, moi bo e que é unha das. claves que explica por que o Depor tivo máis control. Atraía con Ricky, atraía con Mario ou atraía con Charlie. E deses tres, o que non estaba atraendo a presión do Córdoba, iba á espalda do centro do campo do rival e o Depor sempre encontraba un home libre aí había superioridade numérica, sempre desfogando moi ben o xogo Charlie. Parece que xoga lento. A mí lo único que me pone nerviosa a veces un pouco es eso. Pero non, pero Pero o que fai fai no bon sentido. Exacto. Ya, pero Exacto. É como, sí, poño pausa, é todo o contrario que Mario, no? Pon a mesma pausa que Mario, Mario facendo as cousas a toda velocidade e Charlie facendo as cousas con moita parsimonia e con incluso lentitud de movimientos, pero ben, a min gustoume E sin balón moitísimo. tamén, o sea, eu fíxome moito sin balón en el. Que xogaba na esquerda, sí. E tivo que abarcar moito, pero, moi ben. Pero moi ben, o sea, é o que dis ti, fixo, bueno, que creo que todo o mundo fixo moitos quilómetros onte, Sí. pero chegou moito ás axudas. Ao final xa non, Ahora tamén xa te sorprendera. estaba Bueno, claro, afogado é que nos últimos Claro, minutos. Eso é o que falamos, 4 meses casi sin ser titular, é imposible. No, normal, claro. Claro, Bueno, pero pues tiene un 1, Patiño, porque tenía un 0 del otro día. Y seguimos con Ricky, que tiene un 4 porque tenía un 1 el otro día y a mí me gustó mucho el partido de Ricky. Que a mí Ricky encanta. E que sería o xogador ao que estaría mirando os 90 minutos solo a él. Está Por Novi también. Todo. No te Sí, olvides. tes razón. <laughs> Mierda. Y Bill. Mierda. Necesito No, pero ver sí, o partido tres veces. Pois sí. Jolín, é que todo fai con un sentidiño tan Sí. tan encima é tan estético xogando. O sea, a Noubi miraríao porque me divirte moito e a Ricky, Por elegancia. Por claro, elegancia, e a sí. Bill por ser Bill. <laughs> Da igual. A Bill lo miraría aunque esté en cualquier Sí, equipo. Claro. Mira que parecía que lle estaba un pouco incómodo no principio do partido, como que lle costou ubicarse un momentiño, pero creo que no momento en que o Depor conseguiu o control, fixo un moi bo partido. E está cómodo como pivote, sobre todo Sí. con balón, que eu tiña un poquiño máis de dúbidas porque o Ricky que vira eu era un poquiño máis soltándose, máis nese rol de Villares, sin chegar a ser Villares. Mellor con balón, obviamente. Pero está moi cómodo aí dirixindo desde a base. Claro, tamén importa que xogador estés ao lado. E ao lado, si tes a Mario Soriano Claro. e eres un xogador aseado con balón, que é moi aseado con balón, pois todo é máis fácil. Pero eso, está moi cómodo aí nesa base da xogada tamén, permite que Mario reciba un pouquiño máis alto, que non sempre teña que ser el o que baixe, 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 baixe e inicie todas as xogadas. Grandísimo partido. Eu O creo único que onte os tres encaixaron moi Perfecto. ben. Sí, sí. Sí. É dicir, que o único lunar, por así dicilo, esa entrada que é amarilla naranja, naranja. É que ao final, xa estaba afogado date cuenta tamén. que onte a exigencia que ten que ter, o sea, a exigencia que teñen que ter os centrales xogando con tres mediocentros que sean Mario, Ricky e Patiño, eh? Necesitas que os teus centrales estean como estuveron onte Loureiro, Nobia Barcia, para que porque en casi en ningún momento se viu o Depor roto, Nada, partido, nada, nada. eso é moito mérito dos de atrás para que futbolistas que a nivel defensivo non destacan, Non é o seu fuerte, non. claro, non destacan porque incluso Patiño, que sí que estou de acordo con vos, que cando a xogada pasa pola súa zona, Nos duelos. aí é sobresaliente nos duelos é duelos, moi bo. como teña que moverse de aquí 5 Ah, no, metros claro. pa lá, cóstalle moito a nivel de ritmo, pero o equipo non sufriu en Verdad que en Ricky defensa. estuvo moi concentrado, Claro. moi responsabilizado nese rol de pivote máis defensivo, de non perder o sitio, de, vale, si vai o meu par moi lonxe, eu medio me quedo ou que vaya outro, facendo moi ben de pegamento e con balón creo que soberbio. No pasa nada por la tarjeta porque no se trabaja esta semana. É verdad. O sea que, É verdad. <laughs> aunque Bueno, hubieran pues, sacado si la o queres tarjeta. explicar, porque igual hai xente que non se enterou aínda. Explícalo tú, que lo explicas mejor. No creo. Incidente grave, poñían, eh? O sea, Bueno, salvo incidente grave. Básicamente que no se cuentan las tarjetas, o sea, que aunque te Sí que sacaran se la cuentan, quinta, pero no. Sí que para se ahora, aunque le cuentan. sacaran la quinta amarilla, por ejemplo, a Yeremay, jugaría O contra el Málaga o igualmente. expulsaran. O lo expulsaran. No se tienen en cuenta para la jornada O comité de de este fin de semana. disciplina que tiña que reunirse despois da xornada, a xornada acaba este xoves, Está de debería Semana Santa. reunirse o viernes, pero o viernes Salvo, festivo. Es festivo. Salvo crimen de Eso guerra. A mí me parece una barbaridad. A mí O sea, me parece No, lo increíble. es. Es que que non es una poñas, barbaridad. non poñas Exacto. jornada de Claro, Semana o sea, Santa, te expulsan a un intersemanal. tío y a tomar, o sea, y ya y juega el sábado. O sea, literalmente fas traballar a todo o que rodea o fútbol, Sí, pero a mí non me apetece. pero a mí non me Es que me parece una barbaridad. Claro, Unha que non pasada, eh. significa que a sanción quedase sin efecto, senón que se aplicaría Sí, despois. bueno, pero da igual, es que es adulterarlo todo Claro. o sea, quiero decir, no tiene Sí, non ten sentido. No tiene ningún tipo de sentido, pero bueno, eso. Ricky, seguimos con Altimira, que tiene un sólido 5, porque tenía un 1 el otro día y ahora tiene un 4. Vaya partidazo de Altimira, los dos goles vienen de centros suyos, o sea, Ponse primeiro. De momento. Sí. Merecidísima esa Sí, primeira sí, posición, vamos, Está o sea, comodísimo Sí. como extremo dereito, é verdade que é Pasada. casi un carrilero, ¿no? Que era do que viña xogando en Leganés, sobre todo dese carrilero bastante alto. Pero é que fai todo ben. Podemos confirmar que é pasada. o mellor fichaje de segunda, de inverno. Sí, Sí. sin Sí, duda. home, eu creo que sí. Sin duda. A ver, está Unha competindo aí barbaridade. con Miyashiro, pero sí. Sí, no, é unha pasada. Unha pasada. Ademais, xa non solo de segunda, eh. Recordades desde Willemson algún fichaje que tuvera No Depor. este impacto no Depor? <laughs> Recordades algún impacto? Porque ademais é o exemplo que se pon sempre, non? Dese fichaje en inverno de Sí. rendimento inmediato e que che Porque cambia o Lafita equipo non na chegou segunda. en inverno, non? No. Bueno, creo recordar, ou polo menos se chegou en Lafita inverno, rompe en inverno, pero non chega, claro, non chega en inverno. pero que ficha, é que os fichajes de inverno dos No, últimos anos, Lafita chegará en inverno ao Zaragoza, precisamente, Claro, por algún eso. ano. Por eso. No, non é habitual un fichaje de inverno No. con rendimiento tan Decíanolo inmediato. el mismo outro día na entrevista, decía, mira que es Que no es difícil, fácil, mira que es difícil, a veces incluso en verano, mira que es difícil Sí. llegar y caer de pie así en un sitio, joder. O sea, Foi todo gracias a Ferllo, eh. É unha pasada, Que sí. llegaron juntos. Sí, bueno, sí. a ver, influyó seguro Bueno, muchísimo. influiu, Home, non, hombre. non é tanta coña o que No, dixo no, Lucía, no, literalmente. lo decía en serio. No, claro. Porque el decía además, no, a veces a min que eu Máis introvertido. cóstame un pouco abrirme a Claro, veces e tal, tes a un ter a un tío tío ao lado así como él. que sabes, que te leva da man ao vestuario e di, Claro. este é o meu colega, ala. Que tamén acababa de chegar. Sí, Sí, bueno, de feito, pero claro, pero descaro. bueno, aí ao final, joder, Claro. se levábamos 2 semanas cando fomos a entrevistar a José Ángel, levábamos 2 semanas e José Ángel xa se referiu a Ferllo como personaje. Entonces, o sea, eso fálache de que é un tío Sí, claro, que que non lle axuda, costa, evidentemente. claro, entonces no, pero moi ben o rendimiento del Altimira está sendo Está siendo escandaloso. espectacular. Bueno, aí sí. está. Claro. Que está facendo No falla el todo pobre. de extremo, todo o que lle pides a un carrilero, un Depor que está centrando moitísimo máis, obviamente porque xoga con dous puntas e porque eu creo que quere meterlle máis ritmo e provocar máis cousas con eses centros á área, e Alti, pois Claro, dous Unha dá pasada. dúas centros, asistencias dá e dúas. media, porque a de Stoichkov, que é moito máis clara do que parece, ten unha Stoichkov ao principio que a mete así entre o porteiro e o central, que Stoichkov adiántase ben, pero despois remata mal. É unha ocasión bastante clara, é un centro moi bo. De Alti. O sea, ben. Acabou fundido. Eu non sei se xogará sábado, porque Hombre. acabou o pobre. Buah, pero é que correu. Ostras, claro. A mí non me Pasa que extrañaría nada non que parou, xogase que Chimo fora aí. que Loureiro repetise no mismo sitio Sí. e que No, fose e va que jugar Chimo Altimira. fixese de Altimira. Eu A ver como tamén o recupera. penso, Eu creo que va a xogar. vai depender un pouco do que busques con ese carrilero extremo, como lle queiras chamar, porque eu a Chimo sí que non o vexo tan fijado arriba. Claro, pero que o problema Ten que aparecer un poquiño máis vai desde depender abaixo. un pouco tamén do de Málaga. se ten oxígeno Xa. Altimira. Pois que se lo que lo tenga. O sea, porque Claro, vamos, porque o tiene sea, que jugar se sí o sí. eu estou contigo, non é o mismo, non é replicable Chimo por Altimira, desde logo. Pero se Altimira non está pa xogar, o máis parecido que podes facer Sí, é con Chimo, pero Sí. porque é que a paliza de onte foi tremenda. Home, a verdade, sí que tes días de martes Sí, a sábado, pero ojo. Y además ahora ya están con la motivada. Ya va como un tiro A ver, igual esto. pa os 90 minutos non está o sábado. Eso Pero parece Eso é bastante complicado de probable, sí. Hombre, que vale, chegue, pero porque xa se comeu titular un dos yo creo que 90 va do a ser. Molinón recordemos que o cambio foi Chimo. Chimo non xoga contra o Córdoba. Bueno, a ver. Está claro que ahora mismo é un xogador, sobre todo sin Mella aí, que Sí. pode facer ese rol, sendo un xogador diferente, facer ese rol de xeito parecido, que non hai outro aí. Bueno, y seguimos con, bueno, tiene un 5 Altimira, y seguimos con Mario, que tiene un 5 también, pero porque tiene un 2 de ayer. Tiene un 3 de 3 contra máis el 2. Exacto, y tiene un 5 que recupera la primera posición, ya lo decimos, por eso nos reíamos antes. Bueno, pero tiene Ai, vai tirar todo. pero, Hombre. No, todo. No pasa nada. Se pero- le cayó la Pero bárbara. tiene un 2 de ayer, ¿eh? De ayer tiene un 2. Notable. Un 2. Notable. Una de las notas más bajas. Como notas máis bajas? O sea, estamos dando que o Que che cero, pasa? Ah. que o cero é En sólido. contra de Mari. A Lucía xa se No es en aburriu contra de Mario, es en contra de Xurxo. Lucía Que miro 11 aburriuse. Marios sobre el campo. Lucía aburriuse de Mario Soriano xa. No, me aburrí Aburriuse de Xurxo. aburriuse da excelencia. Xa. Sí, puede Bueno, ser, vou eh. colocar esto mentras falades de Mario, vale? Ah, Déixovos. déixanos falar de Mario. Hombre, a ver, non vou ser o acaparador eu aquí de Mario. Bueno, eu venga. deixo as gafas e xa está. Vale. Bueno, pasamos ao siguiente, entonces. Sí, seguimos. No, venga, vamos a hablar de Mario. Bueno, más liberado ayer, ¿no? Lo vimos un Demos pouco un más dous. liberado. Sí, le dimos un 2. Sí. Le dimos un Que, 2. pero eu creo que, insisto, Pero por la excelencia, que sí, creo que é unha puede ser. cuestión de que nos aburrimos No le vamos a estar dando siempre. de normalizamos o que fai Mario Soriano. É un Eu creo que tamén como brillou o moito colectivo todo, exacto. claro, por eso, Claro, exacto. pero que o colectivo brille máis ou que brille moito habitual ten que ver co rendimiento individual de todos, pero tamén con que Mario fai que todos xoguen mellor. Na xogada do gol de Quagliata, Non sei se é Mario que rouba o balón, pero el é o que lle dá o balón, sí. É o que inicia a xogada, é o que lle dá o pase, o que pon a pausa en línea de fondo pa darlle a Altimira cando chegue. A mí Mario me recuerda un poco a Jorge Lema, porque en la redacción, porque los compañeros cuando dicen, ¿qué hago? No sé qué hacer. A Mario. Pois aquí pasa Pues es lo Solucionador mismo. de problemas. ¿Verdad? ¿A que sí? Qué bonito. Gracias. Nada, no es verdad, ¿eh? No es peloteo, es verdad. Tiña Mi madre ser, también podría ser y mi padre. Tiña que ser o capitán do equipo precisamente por eso, como Jorge Lema é o capitán do Deportivo. Pero sí que es verdad, ¿eh? Tú te fijas en ellos a veces que no saben qué hacer y dicen a Mario. Sí. Home, no. claro, é que eu tamén lle daría a él. Sí, sí. E estábalo dicindo ahora que con Patiño e con Ricky xogou máis liberado, é dicir, non tiña que levar el sempre responsabilidades de abaixo, moitas veces podía parecer de arriba, sí, xa sei que non podo ser serio con estas gafas. A mí, pero te quedan muy bien, Xurxo. Non sei. Igual amarillas te quedarían mejor. Pero eso, temos un podcast que a xente pode patrocinar, as empresas, que Que nos Por ponemos cierto, todas Mario, gafas amarillas. Que ahora Ostras, sí exacto. fixo 100 partidos seguidos. Sí, es verdad. 100 Ahora partidos. sí. Non Non lo nos gafamos. Gracias ás gafas amarillas que se pon con esta luz e ás Claro. gafas Debe de de ser eso, sí. 100 partidos seguidos, que escándalo. Eu voume Sí. empezar a plantear Y 150, cousas na y el miña vida. 150 con el Depor, eh. É verdad, partido É unha 150 locura. co Depor. Sí, es Unha una barbaridade. pasada. Marito Soriano. Que siga sumando. Quédate mucho tiempo Exacto. aquí. Sí, incluso en segunda, por favor. Donde sea. Es que en segunda no va a ser. Bueno. Entonces ya. Entonces non hai que Perfecto, pedirlle, renovación. non hai que pedirlle que se quede. Si subimos a primeira, Soy Fernando Soriano. Non hai que pedirlle que se quede. Vaise quedar seguro. Hombre, no creo, claro, por supuesto no creo. Pero bueno, nunca se sabe. Igual viene alguien que le apetece, un equipo que le apetece y se va. Bueno, que se quede, ¿no? Hombre, sí, pero Pero onde Da vai igual estar mellor que en Coruña? Con esta luz natural. Yo también creo que en ningún sitio. De sol, Que el mar. el mar. Además Herba. non vai atopar nunca a naide que fale igual que fala Eso Xurxo desde Rey. luego. O sea que non se E iso que non me paga, eh. Bueno, Ya. Ahora. Debería regalarte algo, eh. Ahora que sabemos que nos ve la gente en el podcast, Exacto. Unha camiseta para colgar aí ao lado do Claro. pedimos porque algo. campeón. Mario se lo merece, eh. Sí. Luego te pido pa Bill, tranquila. Bueno, ya está, ¿no? ¿Querías decir algo más de Mario? No. Todo dicho. Un máis dous que nada, como si fuese fácil sacar un notable Paseo, un día más. Paseo por el parque. Vale, pues seguimos con Stoichkov, que tiene un 0. Pero a mí, Es como Buf, es que me da Por pena, tanto. porque todos tienen súper buena nota y Bueno, eu Stoichkov sinto, tiene pois, un 0. Lo voy a decir, portástesvos genial. A mí paréceme que fai unha boa Pois primeira Pues parte. a mí eh. también me Exacto. parece que hace una Xa, buena pero que primera fai parte. Tan mala Sí, no, segunda é que parte. os Sí, 20 la minutos segunda era os desesperante, 20 minutos sí. son Por eso tiene un 0. os Yo por 20 eso no lo minutos, suspendí, os 20 eh. minutos da segunda son unha Yo no le auténtica suspendí unha por auténtica eso. exhibición. Pero Pa unha mal. auténtica Era exhibición desesperante. do Museo dos O sea, Horrores, así como dixen antes que con Noubi pouco máis se pode facer mellor, a segunda No, parte de Stoichkov é o sea, pouco máis se pode facer peor. O sea, foi é que Ya. increíble. Pero por eso, primera buena, segunda mala, cero. É increíble. É que non primeira compensa boa porque a primeira porque pa min sí, pa Para min min sí pa un tamén. suficiente sí, ca segunda. porque aparte o equipo Es que gaña, está moi Claro. ben, non sei, como que dache non sei que suspender a alguén do once titular facendo un partido tan Claro. tan redondo de todos. Na primeira parte non está brillante a nivel de ter o balón como si estuvo, que partido foi contra o Zaragoza, no? Que Sí. xogou moi, Sí. marca gol, Sí. xoga ben con balón, pero é que lle dá moitísimo equipo a nivel colectivo e o equipo encontrou o xeito de ser fluido e de ser coherente con esa doble punta na que Stoichkov Sin necesitar que estea brillante, o sea, Exacto. porque claro, o da segunda parte foi, Dios mío. No, destrozou xogadas. Pero simplemente na primeira parte con non equivocarse Estar. demasiado, con estar sempre donde o pide, que eso sí que fai ben. Pasa claro. É moi bo neso, e non se valora moitas sí que me veces, costou, eh? sí que me Pero claro, costou, sí que me costou, é que o resto o sea, dudei tamén se suspendelo porque o da segunda parte a min púxome dos nervios, eh. Púxome Sí, a dos mí nervios, xa non era só os balóns que perdía el, senón o que estorbaba É que estropeou todo. todo o que pasaba cerca del. É moi probable que o Depor, é moi probable que o Depor puidera sentenciar o partido ou polo menos generar algunha máis antes da de Mulattieri, que é a primeira máis clara da segunda parte, se non fora porque Era como Stoichkov estuvo senta, horrible, xa, claro. senta xa, porque O que pasa é que é un futbolista que a única réplica literal que ten no equipo é Cristian Herrera, que desapareceu totalmente despois do nefasto Canto do partido cisne, que fixo do canto contra do cisne o Zaragoza, reciente, sí. porque no partido anterior en Ceuta sí que tivera uns minutos bos, incluso yo recoñecemos e tal, pero desapareceu e é a única peza para min un poquiño que se parece a este Stoichkov que pode facer esa función. Podería ser Yeremay, pero xa falaremos del, tamén está mal. Exacto. Bueno, pues tiene un sólido 0 Stoichkov. Y seguimos con Mulattieri, que tiene un 0 contra el Sporting y ahora tiene un 2 del partido de ayer. E creo que nos quedamos cortos. Sí, yo también creo que igual nos quedamos un poco Bueno, cortos. Bueno, pero la cortos jugada tampouco. Esa, la jugada esa que conduce bien, recorta Claro. bien y luego define Qué pena. horrible. Cortos tampouco, cortos tampouco, porque fai un partido notable,. Pero ao final eres delantero. Claro, exacto, Para es que min falta fai un partido eso. sobresaliente, pero falla esa que é de insuficiente. Sí, Claro, es que ostras, é Xa, que pero inexplicable, viñamos además. falando ahora camiño do periódico Xurxo Maseu, que firmamos os No, dous todo, que faga, estes o sea, que non partidos. meta máis goles No, no que claro. queda de temporada e faga o Pero partido se que fixo eso- onte. Acércate tanto ao gol. Claro, pero se eso falamos, El non o vai meter. Levámoslo falando toda a temporada. Madre mía. É que o fai ben todo, faino ben todo, fai o Que equipo xogar condicións mellor, ten. ganou todos os balóns, mira que o buscaron onte. Es que de hecho yo leí, perdón, leí un tuit que ponía, que me dio un poco de rabia porque ponía, siento que hemos dejado que hemos dejado pasar a este jugador o algo Sí, así. Eu estou de sí, acordo. eu estou totalmente de acordo. Y bueno, pero también por lo que es, o sea, quiero decir, No, El pero perdeuse a mitad de camiño, pero porque Claro, o empezaches o sea, ti a perder un eu pouco. creo que claro, falámoslo, o sea, creo Ya, pero si tú tienes un delantero que tampoco te... Pero- quiero decir, otras cosas pero sí, pero estaba también xogando hemos moi visto, ben. hemos visto tramos de Mulattieri también pero que... cantas Cando Desisteuse moi sentaches. rápido. cantas Cando oportunidades, sentaches. cantas oportunidades tuvo Eddahchouri? Pero porque te metía, porque tenía las cifras ahí. Ata que Xa, deixou de telas e aínda así seguiu Exactamente, insistindo o sea, a pesar, o sea, porque o falamos, Pero yo porque creo era o que también hay atallo más fácil allá. ao gol. Zaca Y leva porque yo también creo que hay algo más allá, y es lo que hablamos muchas veces, que Sí, a Mulattieri se le ve, pero o sea, por qué yo hai me algo- alegro que se haya enchufado ahora y pero ojalá se enchufe por del que hai todo, algo pero máis alá? Confianza, probablemente, Ah, a máis aló de que el Bueno, non lo necesita sabemos, esa confianza. Cando Hidalgo o quita, non estaba xogando mal. Exacto. Ya. Estaba Porque fallando non algún é, gol. claro, non é de quito porque está xogando mal, no. Quítalo pois porque pensas que Zaca vai marcar máis, porque está marcando cando sale do banquillo. Outro día a estadística que encontramos que estabas facendo Xurxo, o tema dos goles, os goles de Zaca, a producción de Zaca salindo desde o banquillo Ah, sí. e sendo titular é tremenda. O sea, Sí. non sei se eran Non lembro o dato, pero como que Creo que era en 300 minutos como suplente marcou 6 goles, ou algo así. Unha barbaridade, o sea, e el como en o triple como titular, 3 goles. Claro, entonces é eso, claro. Eu sí que sí, o sea, Mulattieri non estuvo ben cando volviu a ter oportunidades despois de pasar polo banquillo. O problema foi poñelo no banquillo. Se ahora se enchufa, está como onte, si eu non necesito máis goles de Mulattieri No, neste claro, final yo de tampouco. temporada. Si es Que va, así, que yo va, é un tampouco. escándalo. E de cara ao sábado, mira que Bil viña xogando ben, pero que este nivel de Mulattieri é insustituible. É que é un futbolista que dá tanto, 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 tanto equipo, sobre todo neses balóns en longo que moitas veces dicíamos, home, a ver, o Depor non ten equipo, non debería xogar tan en longo, pero si tes a necesidade de xogar en longo, por lo menos ter alguén arriba que che dea algo, que ensucie un pouco a xogada. Xa non é que ensuciara as xogadas ou que molestase os centrales, é que quedouse con casi todas. As fai boas. Sí. As fai boas, e que eso vale moitísimo. De feito, non sei se o segundo gol é así, é un balón en longo que está o Córdoba apretando, un equipo que che vén a apretar arriba, ostras, tes que ter ese recurso dun xogador sobre o que pivotar, e sobre o que coller oxígeno e sobre o que crecer. Eso foi Mulattieri. De verdad, fixo un partido máis aló do traballo sin balón, con balón, absolutamente escandaloso. O Sí, recorte moi que fai doble Bueno, na banda esquerda. Mira, non Moi vou querer ser mala, pero lo voy a ser. Si eso intenta facer outro, rómpese a mitad. Hombre, No, xa. pero si eso intenta E facer xa le dun xeito Pero, tan natural. pero sabes cal é o casi todo o Pero equipo. que o problema ademais de Mulattieri xa non é só que o consiga facer, senón que se lle ocurra. Claro. A outro que dis ti Que non é que se lle probablemente ocurra, que lle seguiría correndo. Saleulle tan Pero natural que eu digo, Porque, pero Está por eso, que xa non é só que teña habilidad para ejecutalo, senón que entende o xogo. O sea, Exacto. É que se lle ocurra e que estea ben a decisión de facelo. Claro. Porque Mira, pódese che ojalá ocurrir e tomar mala decisión. Vi Eu unha das primeiras xogadas que diste saliu, Sí. fixo unha boa conducción, parouse, estaba no córner, parecía que tiña xa a xogada gañada Bueno, e no último momento, en vez de dar o pase atrás a Sí, Alti, sí. intentou Tardou moito en vir o apoio aí, eh. Pero... No, digo de verdad. Joder, Tiña o pasillo libre, pero que non pasa nada, que Claro, é normal. que non ten pasa 20 nada. Eu creo que se aturullou porque dixo, esto non Claro. foi genial, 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 Claro. Claro, por eso, Claro, pero, Pero Mulattieri ten esa claridade de decidir sempre, casi sempre ben. Decías ti de que el ou Bil ou así, eu gustaríame velos xuntos. Pode ser. E facendo Bil facendo de delantero de referencia e el facendo un pouco máis de De Stoichkov. Stoichkov. Gustaríame Pode velo, eh? Teño curiosidade por eso. Pero bueno, pode ser, Bueno, pode ser pues, unha opción. Ojalá tope o camiño da felicidade nestes últimos Sí, partidos. ojalá se enchufe Será o mellor mucho das más. noticias. Sí. Eu onte vino super enchufado. Yo también lo vi ayer bastante Sí, enchufado. máis metido no partido Sí, en todo, pero sobre todo, incluso é que sin se ve balón. eso Es que sin balón. yo os digo que está, o sea, É están cando máis todos se lle por la nota, eu causa. Ayer creo. estaban todos por la causa, literal. No, de verdad, es como que se han dado cuenta de lo que está pasando. O sea, de verdad que sí, que los vi así. O Sí, sea, eu los vi a tamén, todos fora un pouco broma, como sí. en plan, no sé si han hablado, si se han reunido, no sé qué ha pasado. Pero sí que les vi así, como, Como es un el mítico momento de activarse, Ya toca, quedan claro. 10 partidos. Exacto, el Sí, momento non hai de margen xa de... Les Xa vi un estamos. pouco así a todos. E eso que van arriba, pero é como, vale, ahora sí que ya sí que sí, Sí, nos Ya, lo creemos, exacto, no vamos a fallar y vamos ponemos todos en a modo una. competición. Sí, exacto. Podían haberlo puesto un poquito. No, está ben Pero así. sí. No, pero Non sí, tería a ver, siempre... Hidalgo dirá que cuidado, que aí estábamos. No, sí, son situaciones. Bueno, seguimos. Seguimos con Bil, que tiene un 1 del otro día y un 1 de hoy o sea, de ayer. O sea, que sube. tiene un 2. Vamos. Un 2 fue suplente ayer, Bil. Oh, que será? A ver, solo tiene un 2. Bueno, ¿Dónde está? Está moi ben. Está moi bien, Un claro. máis está moi un. bien, sí. Un máis un, Un a máis ver. un. Un que 6 tampouco e outro 6. Ah, pero bueno. Está ben, non? Tampouco dejamos fixo hablar nada a de ti. outro mundo, pero correcto, é que é o que ten que facer. El. É o que lle pides a un dianteiro Exacto. suplente que É o que lle sobre pides todo a un sendo un dianteiro rapaz. suplente do Fabril. Claro, Exacto. Claro, exacto. Que salga e que che aporte, No, que ben. che dea oxígeno, seguiu gañando eses balóns directos tamén, permitiu que A o equipo ocasión se de, estirase. a ocasión de Pelea Yeremay muchísimo. inventa el Sí, sí. chocando. É que a mí fai moita gracia porque a veces é como non vas chegar, pero el vai chocar, en plan, Claro, pero é o que ten que facer pero un como delantero. Claro. tractor, eh. Claro, é o que ten que facer un delantero Non é que querría eu chocar con estorbar, ensuciar, é que moitas veces cando falábamos do de Zaca non era que lle pedíramos de ganar todos os No. duelos, No, pero pero polo estorba. menos non permitas que un central veña de cara e che devolva o balón de cabeza como se fora un frontón que a volva a meter na túa área. É Sí, eso, pois que sin amarilla molesta. de milagro, mi colega Bill. Sí, bueno. Sí, Sí, fai unha entrada final de todo. Pensa que chega tarde, como Claro. vou roubar aquí, Bueno, bueno. pero se le va. Ímpetus de juventud, pecados de juventud, de querer ir. Bienvenidos sean. Exacto. Bueno, seguimos. Yeremay tenía un 0 el otro día y ayer tiene un -2, así que le queda un Menos -1. No, -1. Menos Ah, dous casqueille eu. claro. Menos, eu iba a dicir, menos dous dille eu. Ah, fuimos eu los buenos púxenlle un nosotros. -1, eu Yo le puse un -1 también, pero bueno, le podía haber dado un -2 perfectamente. ¿Qué pasa? Si nós lle damos un -2 e vos un -1. A media é menos Igual- 1,5, igual igual Juanchi lle puxo un sentenciou cero. Ai, Juanchi, es verdad. para Ah, se me Eu había lle puxo un olvidado. 4. Bueno, sí, a ver, realmente, vamos a ser sinceros, se le podía haber dado un -2 perfectamente, fallar mano a mano que Yeremay la tiene que meter, o sea, no hace falta que... No, que No. espera, pa min o problema non é fallar o man a man. Es lo que quiere hacer. Pa min o problema é, sabes que non estás pa florituras. Claro, pero por eso, a Recrear. eso me Que no refiero, es que tu Yeremay momento la de tiene que meter, florituras. claro. E quereste recrear facendo o gol da jornada. Claro, exacto. Define fácil, si cha para, pois aplaudimos ao porteiro, se a botas fora, hasta Exacto. che o perdonaría, pero queres facer o gol da jornada. Claro. E non Apretado, estás ademais, pa porque iso. estás ti Claro. solo, sin oposición da defensa, tes todo o tempo do mundo para ejecutar esa acción e dis, bueno, A mí enfadoume moitísimo. Sí, pero a mí tamén que me non enfadou tiña sentido esa vaselina que é Enfadoume verdad que un montón. esa picadita, que é verdad que si non fixese eso non sería Yeremay, pero é que este ahora mismo Es que non igual é no es el Yeremay. momento, claro, Este exacto. non é Yeremay. E Yeremay non se pode este actual Yeremay non se pode permitir facer esas cousas. Ten que ir a mínimos, a Exacto. Y además contribuir porque ao ¿qué equipo. pasa? Que o sea, pasa lo que pasó, que es que la falló y ahora pues, Outra a ver. pedra máis na mochila. Exacto. Y Exacto. ahora pues a ver. A min En plan, ya no consigo hacer lo que antes hacía fácil. Eu pensaba onte que E sorte que non se complicou o partido. Claro, eu pensaba onte que neste proceso que está facendo Yeremay de volver a xogar despois das molestias estas no pubis, non sei que me preocupa máis, se que non volva a recuperar esa chispa física ou se polo camiño lle pese máis o factor emocional e o factor anímico de verse que non lle chega. Eu creo que xa está metido nun lugar oscuro. Sí, O pero bueno, anímico. eu creo que eso xa falamos de que estaba durante toda a temporada, bueno, él mismo o dixo, non? Pero que claro, el ahora, tipo, imaginemos, o sea, el era o xogador franquicia. Sale do equipo, xa non estaba a nivel de número sí, pero non estaba sendo ese Yeremay que tira do carro, non? Como tal. Sale do equipo, de repente o equipo empeza a ganar, empeza a xogar ben, volver a verte non me No, parece, no, non me parece ten que ser sencillo, horrible. sencillo verse, por eso que a nivel físico obviamente é complicado volver dun tema de pubis, pero a nivel de emocional de ver o equipo así, a ver que ti que Sí, non che ten está que ser dando, Y sobre tampouco. todo que muchas veces, que es lógico, pero que muchas veces sale Yeremay, entonces todos como que se les va un pouco el jugar hacia él, ¿no? Claro, a veces, sí, y eso claro. se está viendo que ahora mismo Sí, pues a realidade é que o no. equipo ahora mismo a min gústame máis sin Yeremay. A nivel de xogo, sí. Sin duda. Sí. Vexo un equipo Pero máis tamén eso eu creo que é un pouco non existe, o sea, é falar no vacío porque realmente un bo Yeremay, ao mellor xa non dixo o Yeremay da temporada pasada, No, un Yeremay o Yeremay decente. que estábamos vendo máis ou menos ao principio de temporada, algo así. O sea, polo por Stoichkov Por Stoichkov, aí, buah. claro, pois pues, entonces por eso me parece injusto decir, no, é que o equipo gústame máis O Yeremay de ahora. No, claro, bueno, co Yeremay de ahora, evidentemente, pero quero dicir que o dicir de que o Depor xoga mellor sin Yeremay, o Depor non estuvo xogando así cando Yeremay estaba no campo, o sea, con esta estrutura da que falábamos, con un doble lateral no outro lado, con esta estrutura non o vimos. Entonces, de feito, Antonio Hidalgo, recordemos, o debate de toda a temporada. Antonio Hidalgo Quería intentou que Yeremay fose segundo punta durante moitos partidos. Entonces, claro, pa min o que pode ser decisivo na temporada é conseguir chegar a unha versión de Yeremay, ao mellor pois ao 70, 75%, É que me e ser capaz de encaixalo, pois eso, en vez de Stoichkov é un delantero, Yeremay é un delantero, porque eso pode ser a diferencia ao mellor entre ascender e Ascender ou non. non. No, desde logo, vamos, Yeremay ao 60% pode ser o que marque diferencias para ascender ou non. O tema é ese, ¿no? Que ahora mismo claramente sí que prefires ver ao equipo No, xogar sin claro, Yeremay. ahora sí, Dicir, mira, sí, eso desde logo, eso desde recupérate logo. ben de pubis, do que teñas E na tampouco rodilla, sabemos como no está que teñas na rodilla, no que teñas na Claro, rodilla pero de se non antes. estás ben físicamente, recupérate. E Ya, pero tamén de verdad. na cabeciña. Eu creo que tamén Porque eu creo que tamén hai un problema aquí, Claro. que como ten a cabeciña tan mal, porque é super Está nun evidente, bucle. e quere xogar, el non pode estar 3 meses ahora fora, un mes fora, 2 meses Bueno, e fora, tamén justo con a esperando. lesión de David, que tamén es como, vale, tengo que volver, tengo que volver. Eu creo que está nun bucle do Pero que tamén lle vos digo, está costando que eu creo que tes que invertir en volver, o sea, Ah, sí, por se el non está eliminado como para non xogar, tes que invertir. Pois eso, como fai agora, que non hai que ter presa. E non poñelo titular porque No, claro. se o No, equipo está no. xogando ben, pois irlle dando 15 minutiños hoxe, 20 minutos mañán, hasta que se vaya encontrando un pouco. Sí, porque un pouco pode ser máis. a mellor das Porque que noticias, ao final falámoslo sempre, pasa isto en todas as competicións, o sea, por moi bo que seas a nivel colectivo, No, necesitas individualidades. vai chegar un momento na temporada no que necesitas que che marque o gol que lle marcou o Almería aquí, que solo pode marcar el, sabes? Entonces, Desde logo. esas cousas son as que che rompen, son as que che rompen partidos, son as que che rompen playoffs. E son estas cousas que pasan. Acórdome o de Cazorla o ano pasado co Oviedo no playoff. Cazorla na segunda parte da temporada casi non xoga No, porque pero non lle sale daba, e mete esa falta. pero decisivo. Claro, entonces ese é o tema, necesitas ese talento individual, se despois se o respaldas obviamente co colectivo, pois moito mellor, pero bueno, eso vaille facer falta. Bueno, se recuperaremos a Yeremay, confiamos en eso. Y seguimos con José Ángel, que tiene un 0. Entró ahí para dar un poco de control, pero... Y gracias. Sí. Iba a dicir, Ya. Un cero e gracias. Eu, Caiu por completo. eu ata empezo a pensar que igual o que tes que empezar a facer é intentar recuperar a Ir Grajera. enchufando a Grajera, non? Sí, porque Bueno, es aparte moi curioso son lo de absolutamente Grajera. incompatibles para Hidalgo e é verdad que un pouco a nivel de tipoloxía de xogador son prácticamente o Enténdelo, mismo. claro. Tendo José máis rango de pase, Grajera sendo un poquiño mellor defensivamente, por alto, etcétera, etcétera, pero son moi parecidos. Está moi mal, é que está moi rígido, non chega, non está nada fluido. Todo o fluido que foi o equipo, que ves que o equipo casi bailaba sobre o campo, ostra, José todo o contrario, dá a sensación de ser un xogador que está sobrepasado polo ritmo. Polo ritmo, totalmente. Uf, Hidalgo meteuno, eu entendo por que o meteu, para darlle un descanso a Mario que é necesario neste tramo de tres partidos, e dous porque quería control. É que nin control dá ahora mismo. Está mal, mal, mal nese momento de Que mira que hubo baixón. un momento antes de entrar José que pensei que iba a ser Grajera a opción, eh? Estaba Dixen, ai, calentando. Chegou a calentar. Quentou Estaba calentando. bastante, Estábamos dous dixen, ah, quentando, sí. Sí. Que viene. Pero no. No, el curioso lo de Grajera. No, é digno de ¿No estudio. habló del otro día Hidalgo de eso en rueda de prensa? Sí, Le dixo preguntaron. que eso, bueno, que un gran profesional que está asumindo moi ben Bueno, unha que diría de situación calquera. complicada, Bueno, pero eu creo que é sí. unha palabra, é unha frase sacada de ChatGPT. Sí, non nos iba a decir la verdad, estándar claro. de, claro que vai dicir, non, pero bueno, tamén ten pinta Grajera de tampouco ser un tío conflictivo, é que No, está no, é que o que que va. está levando máis Que ou va, menos que va. ben, pero bueno, o que falamos, eu creo que entre o físico e a cabeciña, eu creo que lle pasou por encima o deportivo. Bueno, Como pues moitos seguimos. Sí. Seguimos con Luismi Cruz, que tiene un 1. También entró ahí al final para... Pero para- un é Tiene, el otro día tiene un un O uno outro tamén. día, claro, No, logo o un e do outro día. Onte foi un cero, onte foi un Un Sin máis. un contra o Sporting Sí. e cero contra Non me dixo nada. Saliu xa nun Sí. momento no que o equipo non tiña casi balón. Sí, non me dixo nada. Casi mete un pase a Bil descomunal aí que lla cortaron ao Sí. final, que despois tira medio mal. Bueno, que non Ai, tiña... olvidóuseme comentar unha cousa de Bil. Volvemos pa atrás. Dinos, cariño. É que ahora dinos. dixéchelo e véuseme á cabeza. Fíxome muchísima gracia, xa o comentei con Xurxo, que tuvo como sinteuse como xa co poder de reclamarlle a Altimira. Ai, sí, conta? que ademais reclamarlle a Altimira cando el o fai mal, cando el o fai mal. Sí. Hai unha xogada na que Altimira conduce por banda dereita, Sí, está, eu creo que está esperando o desmarque de Bil, e Claro. Bil iba como, Sí, hai un desmarque clarísimo ao primeiro pau, claro. Ao fondo da, ao lateral da E ábrelle as mans. No, dúas veces. Mira, e faille como Non é tan boa persona. Estaba eu. Non é tan boa persona como pensas, Ver, non é tan boa persona. Buah, pois a min encantoume que tuvera ese Es que todo lo que haga te va a encantar, Sí. te digo. Incluso cando se agachou por medo a chocar co porteiro que non saliu, Lo mato. tamén aí encantou. Porque non suele ter esas cousas, entonces non me gusta. Bueno, pero É como Bueno, un fillo, volvemos como un fillo que di, a esto logo tengo que regañar. Sí, claro, eu Non estou enfadada, pero sí decepcionada. No, tampouco, pero bueno, tiña que haber entrado con máis. Da igual, volvemos a Con Luismi, estábamos Perdón. con Sí, Luismi. nada, sin máis. Sí, sin máis. Quería decir. Ben. Sin más. Y por último entró Noé Carrillo. Ayer un ratito jugó. Oh, Noé Carrillo. Que Ten unha pinta de sinvergüenza. Pero Por vamos favor, a que ver, juegue pero máis. vamos a ver, Que como vai ser Que o teu juegue debut máis, en por Liga en favor. Riazor? E o primer control que fagas Sí, no, é que un exterior sálelle hacia solo, fora, é que lle sale solo. encima, sabes que eres potente na conducción e sigues conducindo sí, no. deixas outro rival atrás. Eu creo Eres un sinvergüenza. É unha lástima, o sea, eu non sei, Bueno, non sei hombre. como É unha estaba o tema maravilla. das lesións, no, que tuvo parado no último ano, entonces non sei se ao mellor o ritmo físico se lle fai moito pa estar tendo máis minutos no primeiro equipo, aínda que Eu creo creo que non hai que aínda, no, eu creo que hai moito, eu Sí, creo que hai eu tamén moito, creo que es por hai moito de higiene de vestuario do primeiro Hombre. equipo. Pero Eu é unha, vexo estamos é unha preparado. pena, é unha pena non estar vendo máis a Noé, Sí, porque joe. porque é que lle sale solo, é natural. Entonces, é unha, Queremos ver máis a Noé, onte Hidalgo. entra iso, un sinvergüenza. Entra A min, de feito, deume pena eso, non ter máis minutos de Noé Sí, onte claro. porque, jolín, é que dá gusto Entra velo porque xogar, falta faiche Villares. disfrutar. Sí, claro. Sinceramente, entra porque falta Villares, é verdad Claro. que xa tendo a Patiño no campo de inicio, a Riqui no campo de inicio, a Mario Soriano de campo no inicio, non tiñas a outra peza para sustituir a Riqui nese momento e entra el, pero si non tería entrado tampouco e é eso, unha lástima non poder disfrutar máis dun Bueno, xogador é unha así, pasada. porque aparte dentro de que tes moitas pezas no centro do campo, é diferente ao É resto. unha peza diferente. É claro, diferente ao por resto. Ten un pouquiño de Villares nesa potencia en conducción e de abarcar campo. É unha Ten pasada. cousas de Mario Soriano no control orientado. Hai mucho Eu jugador aí. En... Moi Que eu bo vexo cada xogador. fin de co Fabril quédaselle tan pequena a segunda federación é que é un mayor, o sea, xogando en Sí. segunda A ver, federación. que conste que é eso, o sea, non lle ven mal poder Moi xogar, joven, además. poder xogar Expresarse. sobre Total. todo non por desarrollo, senón porque ao mellor tamén hai que ver se o físico lle dá pa xogar arriba. E físico non me refiero, non me refiero A por continuidade. corpo, senón de poder xogar con continuidade. Esta semana viña aquí o Córdoba de Trilli, vimos o que lle pasou a Trilli. Trilli nadie dudaba do seu nivel. Pero Trilli leva sin xogar 5 partidos seguidos, o sea, outro día facendo o tema é que caíanme casi as lágrimas, o sea, 5 temporadas no fútbol profesional non superou os 1000 minutos máis que na primeira. Na temporada de debut co Depor, A ver, que porque foron o cambio de ritmo 1086. Eso, entonces, bueno, claro. O cambio de Porque ritmo mira moi que el potente. físicamente é un xogador potente, Sí, por poderoso eso, nos pero bueno. duelos, pero non ten esa continuidade física das súas estructuras que además lle permitan acumular Claro, por esforzos. eso, entonces o de É Noé, verdad que pois xa eso. viña de Claro, temporadas complicadas o de Noé non de sabemos se o lesións. están cuidando un pouco. Eu sospeito que ten moito que ver, eso pode ter que ver, pero o de higiene de vestuario de non lle vai vir aquí un chaval quitarlle, sabes, teño a Grajera sin xogar desde hai 6 meses, non vai vir, entonces bueno. Pero é unha pasada. Pero sí, a min Noé cada vez que o vexo encanta. Sí, a mí me gusta también. Vale, Démoslle un +1. Le dimos un +1. Un Esto 6. quedaría así, pero faltan 4 jugadores Sí, hai que añadir os que contra el xogaron. Sporting, pero en realidad son comas 0, Villares 0, Zaca 0. Solo sería O sea que Escudero, no. que tiene un -2 y ya está fuera, ¿no? Sí, exacto, está O sea fora que tampouco Escudero, está fora pasa nada. Comas, O sea, hai unha risca cero de Villares, jugadores son os que aí fuera. xogaron en Gijón, E non repetiron. Que non pero non entra, repetiron, no entra, están no aí, claro. están aí todos. Sí. No pasa nada. Si Noé non entra porque está No. Patiño por diante. Esperemos que entre Mella e alguno. Parreño fora do top 8. Vamos a decir cómo queda Mario Soriano de primero después de este partido, Altimira segundo, Noubi tercero, Quagliata cuarto, quinto Villares sin jugar, Riqui sexto, Ferllo séptimo y cierra el top 8 Luismi Cruz. Luego le sigue ya Mella y Parreño, que bueno, a ver hasta dónde Están llegan, baixando. porque Bueno, claro, o sea, no. por lo menos xa saliron No da tiene pinta de primeira que vayan fila, Mella da primeira xa baixou, columna. que estaba arriba. O sea, sí, é moi boa boa noticia, Claro, que claro, baixe. claro. O raro é o que Sí, sí. estaba No, pasando. claro. Y luego ya está Bill Nsongo, Loureiro, Barcia, Chimo, Mulattieri y cierra Patiño. Funciona o Power Ranking. É que me Bastante fascina. Sí, ilustrativo. É que funciona Sí, total. Sí. No, bueno, é que ademais isto nótase moito máis cando xuntas dous partidos seguidos, porque aí ves moito máis a tendencia. Claro. Claro. Bueno, pues alto, no han jugado, evidentemente, porque ha sido jornada intersemanal, no han jugado Fabril y el Depor Abanca, pero Bea nos tiene unas cuentas, ¿no? Estuviste haciendo cuentas Ay, del no, por Fabril Dios, el me otro voy. día. A ver, el Fabril que tiene... Vaya embarcada aquí. Jorge decía fai 2 minutos que lle caían as lágrimas facendo o tema de Trilla, a min caéronme facendo as contas do Bea hizo Fabril. un tema que tenéis en el deporte de las cuentas del Fabril para ascender, porque Lédeo está ahí, está. Espero que se entenda. Bueno. Yo no voy a hablar más de números. O resumen é que facendo de 5 partidos, sumando 9 puntos, é campeón. Claro, ganando 3 de 5 é campeón sí ou sí. Porque tes o gol average perdido, Claro, exacto. aquí ganou o Si non serían Oviedo 8. B, Claro. No Requexón Pero para asegurar, empataste. con 9 puntos eres campeón e si queres ascender en Riazor é moito máis complicado. Recordemos que ahora o Depor vai a Burgos contra o Burgos Promesas e despois recibe en Riazor, porque abre en Riazor, a UD Ourense. Aí podería ascender xa directo, pero é unha carambola bastante... Bueno, a ver, non é diste ascender en Riazor complicado, que tampouco che estrañe se se dan os horarios e as combinacións que o Fabril xogue Más. ademais do Ourense que volva a xogar en Riazor. Claro, xa hai yo de opcións hecho creo que es ascenso, claro. bastante probable. Bueno, Yo falo do día do Ourense. Sí, do día do Ourense, claro, A mí claro, que é o que está que é o único Si que se está puede, confirmado. yo creo O día que do sí que le van a Ourense abrir el Claro. Riazor. Que vai haber moita xente. Debería. Sí, claro, pero Creo Debería. que vai vir moita xente do Ourense. Sí, claro. O sea, creo que sería perfecto ascender ese día, pero Moi difícil. é unha carambola que Sí, podes home, a ler ver, é na complicado. miña peza do Depor. Complicado, con onde xoga o Oviedo esta semana? Xogaba Dios, Recibe o en Numancia. Numancia Recibe ou o na Numancia. casa, xoga na casa. Bueno. Recibe, sí, recibe o Recibe o Numancia, bueno. Bueno, veremos. Al final Bueno. Bueno. Para ter algunha opción de ascender en Riazor durante o partido, porque sí Ten que que podería perder. ascender en diferido, ten que gañar o Fabril en Burgos. Fabril en Burgos xa e perder Ten que o Oviedo perder. contra o Numancia. Esas E son despois as dependerías de ti mismo para ascender xa. De ti mismo. Bueno, pues a ver, a ver, Bueno, a ver que qué estemos pasa. falando de contas xa a falta de 5 jornadas quere dicir que Que lo está tiene, todo está moi na ben, man. va con tiro el claro. Fabril. Moi de cara, Claro, Hombre, sí. e é a mellor noticia, Sí. da igual un Sí. pouco cando ascendas, o importante é ascender. Está moi de cara. Sí, É un temporadón del notición. Fabril, sí. Porque xa máis alá do que pase no primer equipo, vamos deixar eso a un lado. Ter o teu filial en primeira federación Sí, dáche hombre. un salto Sí, eso está claro. Sí. Moi ben. Importante. moi positivo. O sea que genial. Bueno, pues eso sería todo, nada mal, ¿eh? 1:10, hemos estado aquí charlando, quitando que hemos hecho uno hace 2 días y que ya vamos a hacer otro casi el lunes que viene. Pues, Sin casi. Sin casi. bueno, claro, sin casi. O que pasa é que Pois pa está moi Lucía bien. lunes xa é mañán. Sí. Sí, a min trastocoume tanto. Sí, yo estoy viviendo el lunes. Digo, non hoy. sei se vivo hoxe en lunes ou en viernes, non o teño Sí. moi claro. En ambas. A mí es que me sobra un montón como todo, ya, en plan, que acabe ya. No. Eu ahora Pero estou no, disfrutona. disfruta do proceso. Non quere disfrutar do No camiño, puedo, non no quere disfrutar do Disfruta camiño. do Eu ahora estou proceso. super disfrutona. O sea, o ascenso non ten sentido se non disfrutas de día como hoxe no que estás ilusionado. Como la vida, Lucía, claro, pero es Lucía que así me diría, va. o ascenso non ten sentido se non disfrutas da festa, pero do camiño a la mierda del camino. No, sí, lo que pasa es que me da como un poco de... Uy. A ver, claro, dá Ansia. pánico. Sí, es ansia Sí, pura y sí, dura. pero No, onte pánico. ¿Qué pánico No, me no. va a dar? Vea, es É que ansia de verdad, de- creéis que lo digo por tener un papel, pero que lo sé, o sea, lo creo realmente. No soy Risto Mejide, vale, no Claro, tengo un no, papel. o sea, no aquí, estoy haciendo aquí un papel. queixándose Hidalgo aos xogadores queixándose de xogar sábado e martes e di Lucía, es que a mí jueves y viernes me sobran, yo jugaría mañana ya. Claro, ellos igual no están tan de acuerdo, É a pero... falta de paciencia das novas generacións de juventud. ahora, que non Ah, no, La pois logo juventud. no meu caso, o sea, rectifico, no meu caso Bea, ti non Bea, porque tú Bea, ti Que non máis eres, ti non Una eres señora joven. atrapada en el cuerpo Ti de non una eres chica. joven, Pánico ti non eres absoluto. joven, Bea. O sea, pero non pánico a non ascender. É pánico a si non se ascende, volver a empezar, sabes? Bueno, A mí eso agóbiame. hemos Nos vamos. terminado por hoy. Tenemos un partido. O Nos sábado. vamos, chao. El sábado tenemos partido a las 6:30 en Riazor todo el mundo a Riazor. ¿Y a qué apoyar huele? al Depor. ¿A qué huele? A primera división. Chao.